que boamente foi entregando a xente que nos fixo botar unha man, de acordo? Claro, y por supuesto la vida es una ruleta, es una noria. Gústenos que as historias rematen ben. O domingo levaremos a este home que vían vostedes ata Vigo. Dende aí sairá para Israel, a terra, neste caso, prometida para él. Saúdos, señores, moi boas noites e benvidos unha vez máis a información en Estrada Televisión, neste vendres entrando xa nesa fin de semana marcada basicamente por esa lotería, a do Nadal, que chega xa de inmediato, día 22, e que todos agardamos traer algo de sorte para os estradenses, que boa falta, por certo, nos fai. Agora entramos en detalles neste último día das semanas, e digo que tamén un día, pese a todo, intenso. Contamos yo despois de recopilar en titulares os principais argumentos deste tempo de información que chamamos Informativo Estrada Televisión. Pista que está entre o polígono de Toledo e o que está facendo as sinais, que hai que arranxar ali unhas ansias. Inclúe un camiño en Fremil en Parada, outro camiño no lugar de Parada na parroquia de Par de Marín, un camiño no lugar de Carmia na parroquia de Cora. ¿Qué significa proteger? Proteger lo que máis queres. A tradición, o entorno. Proteger o teu país. Un modo de vida natural. O futuro. Proteger a calidade e a forma artesanal de facer as cousas. Proteger significa elixir o mellor de sempre, con máis garantías que nunca. Produtos galegos protegidos con denominación de calidade. Protegidos para ti. Turismo Termal de Galicia. Lugares inesquecibles para esquecerse de todo. Escoita, Paz Valenciaga. Todos los venres 50% de desconto na primeira copa só para mulleres. E os sábados 2x1 e chupito gratis tamén para as mulleres. Ven e participa no sorteo de unha viaxe a neve a San Isidro en Asturias para 2 parexas, 3 días con todos os gastos pagos. Paz Valenciaga desexalles felices festas. A historia rematou felizmente. Gracias a vostedes, gracias tamén a Viajes Iberia, gracias en definitiva á solidaridade dos estradenses, marcharase para a súa terra agora, para a terra prometida, para Israel. Será o domingo cando nos mesmos acompañaremos a este home que vostedes están vendo xa nas súas pantallas, que viveu unha fin de semana longa, ou unha anterior, e esta mesma semana moi longa, anguliado, posto que antes do día 28 tiña que estar en Israel. Afortunadamente conseguímolo entre todos e este home sae para Israel. Para nós un orgullo, para él en definitiva
unha esperanza, a posibilidade de novo refacer a súa vida e tentar de xa neste momento ter ilusión. Creo que xa ten el e por suposto témola todos de que todo vaya absolutamente ben. Seguramente vostedes mañán en algún xornal poderán seguir a trayectoria de este home que pedía unha man e que atopou aquí en Estrada Televisión, pero topouna sobre todo na Estrada, nos estradenses de bo corazón. Para todos, moitísimas gracias, de verdad, para nós un orgullo acompañalo xa no que será a súa viaxe case mítica, a Terra Prometida. Entramos en capítulo municipal para chegarnos agora ás novas que nos chegan precisamente dentro do Concello da man do noso compañeiro Daniel Rodríguez, empezando precisamente por unha que fala das inversións do Plan Provincial de Cooperación. A Tenente de Alcalde, Raquel López Doce, daba hoxe conta deles. O luns elevarase a Comisión de Goberno fora da orde do día a aprobación do proxecto de obras complementarias ao PPC. Inclúe este proxecto que se vai aprobar o luns, é dicir, vais a aprobar as bases para facer a contratación, xa é un dos últimos pasos para que poidan empezarse as obras. Inclúe un camiño en Fremil en Parada, outro camiño no lugar de Parada na parroquia de Pardemarín, un camiño no lugar de Carbia na parroquia de Cora, un camiño na Devesa na parroquia de Moreira, un camiño, en Lamas, na parroquia de Lamas son dous camiños, un en Sobrado e o outro no lugar de Lamas, un camiño en Oca, e a reparación do muro de contención sobre o que se sitúa, non se sitúa sobre o muro de contención porque neste momento non o hai, non é unha reposición sino unha nova actuación no lugar de Vendexa en Orazo para asegurar a marquesina escolar. Este proxecto ten un importe de 68.000 euros e a verdade é que apuramos todos os prazos o máis pronto posible, pero non puido aprobarse con anterioridade, aínda, é dicir, a interventora que está traballando con celeridade non puido informar antes o expediente porque aínda saeu onte no boletín oficial da provincia o anuncio da aprobación definitiva da modificación do presuposto que seguramente lembrades levaramos no pleno ordinario do mes de novembro para financiar con fondos propios estas actuacións. Entón, agora aínda falta porque hai que convidar as empresas é un procedimento negociado, hai que convidar as empresas, teñen que presentar as propostas, hai un período de adxudicación provisional de 15 días, despois a adxudicación definitiva, a continuación pois sería cando puidesen empezar as obras, pero xa vos dades conta, os 15 días son días hábiles, é dicir, non computan nin os domingos nin os festivos, entón, nestas datas, ademais, sabemos que son numerosos os días festivos e vai alongar un pouquiño, pois, posiblemente hasta finais de xaneiro non se poidan empezar as obras ou incluso a primeiros de febreiro. E máis obras. No polígono de Toledo colocarase un escudo do Concello estradense a modo de escultura identificativa do propio Concello, pero tamén hai outras actuacións. Delas tamén se daba hoxe conta precisamente en rolda de prensa. A edil de Industria da Estrada, Montserrat Maceiras, anunciou que xa se encargou o escultor Manuel Rial un escudo municipal de pedra para a rotonda do polígono de Toledo. Ademais, estes días estáse finalizando a obra de reposición de asfaltado dos viais no citado parque empresarial. Seguramente rematan hoxe de asfaltar os viais, queda o cacho de pista que está entre o polígono de Toledo e o que está facendo os Ansinais, que hai que arranxar ali unhas zanxas e posiblemente o deixen para xaneiro, pero vamos, o gordo do polígono de Toledo remátano hoxe ou luns, depende do tempo. Primeiro arranxaron as zanxas e agora están asfaltando
e terminan casi seguro que hoxe. A inicial, que era o asfaltado dos viais, eran 93.000 euros. E logo tuvemos que facer outro proxecto e logo refundilo co primeiro, po arranxo das zanjas, que eran, creo recordar, 31.000 e pico. Entonces, ese é un refundido pola suma dos dous. A empresa tuvo que aportar un aval novo e firmar o contrato de novo. Os xardíns que hai enfrente estamos facendo a Asociación do Polígono de Toedo cunha subvención que lle demos este ano. O que pasa que, bueno, non sei por que motivos a empresa que contratou a Asociación do Polígono retrasouse nos traballos, meteronse no inverno, entón, inda que sementaron o césped ainda non naceu. Pero, vamos, dentro de pouco teríase que ver xa o resultado, van empezar a poñer plantas tamén. E tamén na rotonda vamos poñer algunha planta e vamos poñer un escudo do Concello, que penso que vamos facer este ano, se lle dá tempo que está elaborando e terminalo. É un escultor de Dena que se chama Manolo Rial. É un escultor que levou varios premios, foi o que fixo tamén o Porquiño de Lalín. Ten exposto en Arco, bueno, é bastante bo. Gustounos a súa proposta e decidímonos por esa. Quero recordar que 7.000 e algo, o sea, non sei o importe exacto, pero algo menos de 8.000 euros. Si vai na partida de humanización do polígono de Toedo. Sobrabanme aí uns cartos e decidín metelos en eso para que xa non foran as remanentes do ano que ven. Estamos chegando, pois, ás vacacións de Nadal. De feito, hoxe para os nenos empezaron esas vacacións de Nadal. E é tempo de despedidas. Son despedidas de moitas maneiras. Neste caso, nós escollemos a que onte, na noite de onte, facía o colexio Nosa Señora de Lourdes. Era no Teatro Principal da Estrada, a Teatro Cheo. Imos a poñerlles agora un anaquiño, pero xa lles anticipo que ao final deste tempo de información faremos pois un pouquiño máis de tamén esta reportaxe e logo do informativo terán a posibilidade de ver completo o que foi o que gravamos no Teatro Principal. Obviamente non é todo o espectáculo, pero sí, creo que os mellores minutos. Ímonos a ver un anaquiño.
Tempo agora para chegarnos a publicidade. Volvemos de inmediato. A lotería está á volta da esquina, pero aínda hai tempo para chegarnos os números da sorte e, por suposto, tamén a previsión meteorolóxica de cara xa a esta longa fin de semana. Empeza prácticamente xa esta mesma tarde, empezou esta mesma tarde e botará, bueno, pois hasta o domingo. Por suposto, o luns, si temos sorte e acompaña o tempo. Mellor, na voz, no traballo de Daniel Rodríguez, vemos cal é a previsión para a fin de semana. Mañá sábado Galicia quedará e continuará baixo a influencia das altas presións. Con esta situación haberá bancos de néboa matinais en comarcas do interior e os ceos manteránse un día máis pouco anubados ou despexados. As temperaturas mínimas estarán en lixeiro descenso, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán moi frouxos con lixeira compoñente leste. Xa para o domingo persiste a influencia anticiclónica sobre a nosa comunidade. Deste xeito agárdanse algún banco de néboa illado en comarcas do interior e os ceos pouco anubados ou despexados, coa aparición de nubes altas dende o sur durante a tarde que non impedirán o paso do sol. As temperaturas permanecerán sen cambios ou poderían seguir ascendendo no caso das máximas. Os ventos soprarán de componente leste frouxos en xeral. O número agraciado no sorteo da 11 de onte, 18 de decembro de 2008, foi para o número 43.190, 43190. En canto á combinación gañadora, no sorteo da primitiva tamén de onte foi a seguinte: 1, 12, 17, 26, 33 e 41. Complementario o 31 e reintegro 0. O Club Deportivo Estradense xa non está na Copa Deputación. Xogaba na noite de onte en Deiro fronte ao equipo local e perdían. O resultado 3-1 de menos. O que pasa é que o Club Deportivo Estradense pois xa deixou unha competición que ata o momento era simplemente unha proba este ano. Por certo que o partido xogábase de noite, verán unhas imaxes con algunha dificultade pola luz e o Deiro marchouse coa victoria, ademais de que houbo bronca no propio encontro que estivo uns minutos parado. En todo caso, xa non hai competición para o Club Deportivo Estradense en canto á Copa, pero sí, o domingo teñen partido de fútbol e aquí na Valluca, así que hai que seguir pelexando na regional preferente e no Grupo Sur. Emendada, señores, punto de final. Eso sí, antes da despedida, lembramos titulares. De pista que está entre o polígono de Toedo e o que está facendo as sinais, que hai que arranxar ali unhas zanxas. Inclúe un camiño en Fremil en Parada, outro camiño no lugar de Parada na parroquia de Pardemarín, un camiño no lugar de Carnia na parroquia de Cora.
final deixámonos de novo coas imaxes do Colexio de Lourdes, un anaquiño desas imaxes a modo de felicitación navideña e, por suposto, que agardamos que despois continúen na nosa compañía para ver unha reportaxe máis longa que chegará minutos despois de que remate este informativo. Unha reportaxe que preparou o noso realizador Pepe Castro. Será, repito, dentro de uns minutos. Pola nosa parte, máis nada, que descansen, disfruten da fin de semana, saúdos e moi boas noites.